Dende a súa posta en marcha no mes de marzo, o Servizo de Coidados Porta a Porta leva beneficiadas a 17.000 persoas maiores de 55 anos que poden acceder sen custe algún a unha primeira consulta de podoloxía, audioloxía ou estimulación da memoria. Durante esta xornada, a unidade móvil permaneceu na Alameda de Noia, ata onde se desplazou o director xeral de Maiores e Atención Sociosanitaria para coñecer de primeira man o servizo. Hoy venimos a ver cómo está funcionando el servicio de cuidados porta a porta, que es un servicio en el cual la Xunta de Galicia desplaza unidades móviles a los concellos de Galicia, excepto a las 7 ciudades, para ofrecer servicios totalmente gratuitos a personas mayores de 55 años de audiología, podología y estimulación de la memoria, y bueno, pues para saludar a los trabajadores y a los vecinos, ¿no?, que están haciendo uso de los mismos. Nos consta que ha sido un éxito, que ha habido una gran demanda y que además, como después de cada intervención se hace una encuesta de satisfacción a los usuarios, y la verdad es que las notas y los resultados son inmejorables. Tras supervisar as instalacións e conversar co persoal médico e os usuarios, tivo ocasión de constatar que se trata dun servizo moi ben valorado e tamén necesario, posto que achega a atención sanitaria ás proximidades dos fogares dos maiores, evitando desplazamentos. Estamos seguros que moitos deses usuarios, sin este desplazamento, sin esta situación de proximidade, pois ao mellor non farían uso do mesmo, co cual permite facer un diagnóstico temperán e ao mesmo tempo pois darlle esa oportunidade prácticamente sin xestión, con unha situación de comodidade, pois que podan diagnosticar ou detectar determinadas patoloxías ou determinadas doenzas. Aínda que a primeira vez que o servizo se achega ata Noia, están previstas 2 novas visitas ao municipio no marco desta campaña que se desenvolverá ata outubro do próximo ano. Os interesados deben solicitar cita previa.